Op, op. Cambio de dirección. Op. Por que levas eses calcetíns tan grandes nas patas? Se non vai frío. Vaya, destes vos conta. Como non nos íamos dar conta se as túas patas son rosas? Ai, Que che pasa, Rafa? non me gustan as miñas patas. Que? Pero se as túas patas son chulas, longas, flexibles, suaves, e por se fose pouco tes 4. Xa, pero estiven con outras xirafas e vin que as súas patas eran de cor amarela, como os seus corpos. Pois a min gustanme máis as túas, con raias rosas. Notaba que me miraban raro, porque eu era a única xirafa que tiña as patas dunha cor distinta. Que pouco gusto teñen esas xirafas. Seguro que era polas patas, porque os teus cornos... Non, creo que non. Seguro que era polas patas. Por iso puxen estes calcetíns amarelos, pero está claro que non funcionan. Así que xa os quito. Non quero que se rían de min. Rafa guapo, Rafa guapo. Grazas, Nina, pero iso non vai cambiar a cor das miñas patas. Seguro que o teu problema ten algunha solución. Vou mirar na miña tableta. Rafa ten razón. As xirafas teñen as patas amarelas. Amarelas. Vístelo, son diferente, o único coas patas rosas. A vergoña das xirafas. Rafa, ánimo, xa verás como entre todos se nos ocorre algo para axudarche. Xo teño! Lentes, gafas amarelas con cristais amarelos. Quen me vexa con elas verame amarelo, incluídas as miñas patas. A que é unha boa idea, Nina? Sí, gafas amarelas. Pero ese se acaban as lentes. Ou peor aínda, ese as quitan porque lles pica un ollo. Poderían decatarse do truco. É certo, isto non ten solución. Xa o teño! A única solución é que poñas de moda os calcetíns a raias rosas como as túas patas. O mellor é que sempre irías á moda. Ben pensado, linda. Así todas as xirafas serán como a Rafa e xa non será o rariño. Boa idea, pero no verán cando vai a moita calor. Ademais, as modas son pasaxeiras. Pois non sei. É inútil, non hai nada que facer. Ten que haber. Só temos que seguir pensando. Xa está. Por que non pinta as patas de cor amarela? Eu teño pincel e tubos de pintura. Vou por eles. Nina, axúdasme a traelos. Sí. Hola, rapaces. Hi, kids. Hola, Fante. A que están quedando ben pintadas as patas de Rafa? Pois sí, moi ben, very well. Rafa, de que te vas disfrazar? De polo, chicken? Fante, non é un disfrace. Estou xirafeando as patas para que sexan amarelas como as do resto das xirafas. Que? What? As túas patas son perfectas, tal como son. They're perfect. Eu sentía que as demais xirafas estaban mirando as miñas patas e é porque son rosas. Iso é ridículo. Dá ridículos. Non pensaches que pode ser polos teus patíns? Os meus patíns? Cantas xirafas coñeces que leven patíns? How many? Ningunha. Ves? Seguro que é por iso. E se fose pola cor, non te preocupes. Porque ninguén debería rirse ou tratar mal a outro pola súa cor. Because of his color. Pero é que son diferente. Cada un é como é. E iso fainos únicos, unique. Ademais, é moito máis divertido ter as patas de cores que todas da mesma cor que o corpo, non vos parece? Don't you think so? Único. Iso é bo. Linda, de que cor son as ovellas? The chips? A maioría son brancas ou negras. A min gustaríame ser branca. Pois eu creo, I think, que é moito mellor ser de cor rosa, pink. Así non hai ningunha como a ti. É verdade! Ademais, os meus ombreiros combínanme moito mellor. Claro que sí, linda, cada un é como é, iso é fantástico. Das fantastic. Nina,
A maioría das pulguiñas son marróns, pero ti és dunha cor fucsia preciosa. A cor non che fai mellor ou peor. O importante é estar contento co que un é. E que a xente te queira como és. É verdade, a min sempre me gustaron as miñas patas, pero sentinme mal e quixen cambialas. Agora sei que me equivoquei. E eu estou feliz de ser rosa. Eu fucsia. Vexo que o entendestes. You have understood. Sí, agora estou orgulloso das miñas patas rosas. Ben, agora máis ben amarelas. É verdade. Será cuestión de limparme un pouco para volver ser eu mesmo. Cuido que non vai ser tan fácil. Pois lávome cunha pouca auga e xa. Ben, é que esta pintura é resistente á auga. Quizais fregando moito cun estropallo todos os días durante un par de semanas logremos limpar unha pata. Que? Contigo